podemos salir ás 5 da mañán, levantamos da nosa casa sobre as 4, 4 e pico, eu estou a media hora daqui, ás 5 salimos, legalmente non nos deixan traballar hasta 6, pero claro, a veces tes moita distancia desde Porto hasta onde traballas, entonces nos permiten eso, salir ás 5 da mañán, con todo preparado, a carnada se prepara o día anterior, salimos, largamos todo o aparello que temos a bordo, a veces temos algunhas nasas no mar fora dos límites que nos establecen, legais, as volvemos a levantar, largamos todo outra vez, damoslle 3-4 horiñas de tranquilidade, que cando aproveitamos para parar un pouquiño e tomar un bocatiña, e logo en torno ás 9:30, 10, volvemos outra vez. E agora cando ven a pesca, aí cando levantamos todas as nazas, e cando teñen que vir os polvos, se queren, sabe como insisto, a veces sí, a veces non, é como unha lotería. E logo, máis ou menos, en torno ás 2, 1:30, 2, 3 máis tardar, solemos estar en Porto. Nos autorizan hasta as 4. Hasta as 4 nasas a bordo, 5 poder chegar a Porto. Ese é a nosa xornada máis ou menos. O patrón é o que se encarga de levar o barco e atender o traballo, e o mariñeiro é o que encarna, prepara, pero ao final, por exemplo, no meu barco somos un equipo. Aquí non se distingue entre patrón e mariñeiro, somos un equipo. Eu penso que as novas xeneracións teñen que ser así. Sabes que todos os mariñeiros teñen as súas prediccións, non? Non pescamos pola luna, ou pescamos pola noite porque había luna, a marea está baixando, non se pesca. Eu penso que hai que ter sorte tamén. A veces é sorte que o peixe quera comer, na zona, depende do plancton, as corrientes, as mareas, influye moito a temperatura do mar, son moitos factores que hai que ter en conta. Cada mariñeiro saca a súa propia conclusión, pero eu penso que eu salgo a traballar igual todos os días. Sí, a veces vas un pouco máis optimista, outras veces non, pero eu teño que salir cunha sonrisa e con ganas. Se non salgo con ganas, non veño xa. Salimos, largamos unhas caseiñas de nasas, ahora hai que esperar a que veñan polvos, e logo cando fomos a levantar algunha nasa máis que tiñamos no mar, xa viu algunha necoriña, viu algún polvo, entonces, ben, non era o que esperábamos, evidentemente, pero bueno, o mar é así, é como ir ao casino, apostas, a veces sale, a veces non, pero bueno, hai que pôr unha boa sonrisa e pa'lante. As illas é un paraíso, as illas como explicarche, é un viveiro, as illas é un auténtico viveiro, é unha crianza, te o peixe, o plancton, as algas que hai na illa, é outro ecosistema totalmente diferente ao que temos pola zona. Hai moitos compañeiros, diferentes artes, tanto polvo como redes, marisco, que a illa é moi rico en todo, tanto en pescado, en peixe, podes encontrar unhas especies que non encontras en ningún lado, tamaños que non encontras en ningún outro lado, pero bueno, a illa en general son riquísimas, tanto cie, son, sálvora, as illas teñen outro ecosistema diferente. Pero bueno, o que temos aquí nas rías baixas, e tanto nas rías altas en Galicia, isto é un maná, e hai que cuidalo. Se non o cuidamos, que somos nosos principais recolectores, non? Hai un problema. Na lonxa é bastante máis valorado. Hai lonxas que xa sacaron unha denominación de orixen das illas para cuidar o material, e o material se nota que a hora da venda é diferente. Eu penso que o que se pode mellorar para o noso traballo, o primeiro que hai que valorar é ter un consenso entre todas as administracións, mariñeiros, cofradías, sobre todo penso que as vedas son moi importantes, se nota, a nos que non hai polvo, daslle un poquinho máis de veda, e se nota que recupera. O ano 2019, 2020 foi un ano catastrófico de polvo, catastrófico, o peor en creo que en 50 ou 60 anos, e acordamos entre as cofradías, mariñeiros e a Xunta de Galicia darlle un poquinho máis de veda, 2 meses, normalmente estábamos entre mes e medio, e notouse. Desde miña opinión personal, eu penso que canto máis lle demos, mellor. Unha vez que te metes nisto é moi complicado, isto te que gustar. Hai xente que o leva mamado da familia de toda a vida, pero eu, por exemplo, son de vocación, son o primeiro mariñeiro da miña casa, eu me metín aquí por vicio, é difícil. Unha vez que empezas, deixalo, a veces chegas a casa, esos días malos, inverno, que che dan ganas de non volver nunca, pero é que un vicio, como decimos nos, é maldito, pero é así, é como unha droga para nós. Entonces, a satisfacción que ves por aquí con un par de capachiños de polvo, o jornal ganado tanto para ti como para o compañeiro, iso para mí non hai que o pague, é a felicidade. Eu ahora mesmo, de verdade, non me miro noutro traballo.